Boas, Marta, son o teu amigo invisible. Hehehe, yupi. Estou no mundo dos amigos invisibles. E aquí temos moitas cousas. Ben, enseñoche o meu mundo. Aquí temos un limón. Que ben cheira este limón. E aquí todo é galego porque somos moi enxebres. Mira, sigo che enseñando o meu mundo. Ves comigo? Ben. Mira, a ver que temos por aquí. Oi, mira, aquí hai unha mensá. Gústame moito as mensás. E a ti? Pois mira, Marta, aquí é o día de tu amigo invisible. Oi, mira, agora que vexo. Un balón, vou xogar ao fútbol. Dixéronme que estás organizando un campeonato de fútbol e que falo moi ben. Pero eu degoches teus parabéns polo campeonato de fútbol que seguro que o estás facendo moi ben. Eu gustame moito xogar ao fútbol. Ai, pero aquí no mundo dos amiguinhos invisibles ás veces aburro un pouco, pero teño unha amiga. Mira, a miña amiga vive aí detrás, na calza bolo. Imos ver a miña amiga, chámase Mariña. Imos. Ben, Marta, ben. Toc, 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 toc. Toc, toc, Mariña. Toc, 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 toc. Ui, pero quen é? Quen é? Eu son Mariña. Ai, quen me ven tocar? Oh, Raúl, ti. Que tal estás, Raúl? Eu moi ben. Presento-che a Marta, a miña amiga. Ai, bueno. Dame un beso, dame. Mira esta Marta. Hola, eu son Mariña. O seu día do amigo invisible, non somos os seus regalos. Ai, somos os seus regalos. Pois vou dicir hola outra vez. Hola. Ei, xogamos a fútbol. Veña, imos xogar a fútbol. Ai, pois xogamos a fútbol. Dixéronme que aparte de nós ten outro regalo, Marta. Ai, si. E que regalo ten? Pois, a ela gustan moito os pendentes. Si, creo que esta noite ten unha ocasión especial. Unha ocasión especial? Si. Creo que fanlle falta uns novos pendentes. Ai, pois bueno, pois igual son unos pendientes, outro regalo, habrá que verlo. Bueno, yo ya me cansé de jugar al fútbol. Adiós, Marta. Adiós, Marta. Paso moi ben. Bueno, nosotros nos quedamos aquí en el mundo de los amigos invisibles. Venga, chao, Marta. Un pequeño. Chao. Nos despedimos. Feliz día.